Gracias, presidente. Bueno, temos agora unha proposición non de lei que trata de poñerlle remedio a unha injustiza que se leva sufrindo dende hai xa 60 anos por moitas persoas. Refírome ás vítimas da talidomida. A VITE, a Asociación de Vítimas da Talidomida de España, ten remitido aos 8.500 consellos do Estado, así como as comunidades autónomas, a seguinte petición para a súa aprobación, que eu asumo como propia e no seu nome traslado ao Parlamento de Galiza para a súa aprobación. A talidomida patentouse en España en marzo de 1954. Tratábase dun maravilloso sedante sen efectos secundarios e, ademais, paliaba as náuseas e vómitos nas embarazadas. Empezaron a nacer un número desproporcionado de nenos e nenas con graves malformacións en brazos ou as pernas, incluso carecendo de ambas. En novembro de 1961, os doutores Lent e Knapp descobren a relación entre a talidomida e as malformacións. Lent calculou que a mortalidade infantil no primeiro ano de vida en menores expostos a talidomida durante a xestación era do 40%. A catástrofe da talidomida serviu para cambiar toda a legislación en materia de control sanitario de medicamentos, alimentos, bebidas e artigos de consumo humano, polo que podemos decir que, gracias a talidomida, a humanidade pode estar tranquila coas cousas que se leva a boca e, sobre todo, cos medicamentos. A partir da talidomida, os investigadores que algúns fármacos e sustancias podían atravesar a placenta e alterar o desenrolo embrionario, o que cambiou radicalmente a percepción e o uso dos medicamentos e calquera tratamento durante o embarazo, o cal evitou moitas posibles desgracias en mulleres embarazadas e nos seus fetos. Entre novembro del 62-61 e maio do 62 é retirada en todo o mundo agás no Estado español, onde se continúa vendendo, aínda sabendas das súas consecuencias, o menos hasta o 75. A farmacéutica alemán Grünenthal fixo no Estado español o seu gran negocio durante 14 anos a conta de envelenar fetos co consentimento do goberno do Estado ata que morre o dictador. Sen embargo, a democracia non foi quen de facer justicia coas persoas talidomídicas. Alvite leva 11 anos de loita en busca da equiparación coas vítimas da talidomida do resto de Europa. En este longo camiño, as vítimas do Estado español só lograron que o Real Decreto 1006/2010 recoñecera só a 24 persoas, as que concedía que o propio texto denomina axuda solidaria ou, dito de forma máis coloquial, unha esmola para calar as xustas reclamacións das persoas afectadas. Alvite ten conseguido tamén que a talidomida sexa excluída no Real Decreto 1851/2009 entre as causas que xustifican, entre as causas que xustifican unha xubilación anticipada con 56 anos ás persoas que superen o 45% de discapacidade. Sorprendentemente, non hai ningún organismo oficial e gratuito que recoñeza quen é afectado de talidomida e quen non, polo que aprobouse un Real Decreto o que as víctimas da talidomida non teñen posibilidade de acollerse por carecer de recoñecemento oficial. É imprescindible que, con carácter previo ao establecimento de calquera medida, se centralice nunha unidade de diagnóstico a tarefa de informar que persoas son talidomídicas e que non. Esa unidade sería herdeira do Instituto Carlos III de Madrid, institución pública que se lle encomendou esta tarefa polo Real Decreto 1006/2010 e que cesou a expirar o prazo de solicitude de recoñecemento e de axudas a calquera persona afectada en 2010. Sen embargo, dende 2010 ata hoxe, novas probas sobre períodos de distribución de talidomida no Estado, así como avances en xenética e outras especialidades, facilitarán o recoñecemento das persoas talidomídicas. Alvite tamén ten demandado polo civil o laboratorio alemán Grünenthal, gañando o xuízo en primeira instancia, sendo anulado por prescripción pola Audiencia Provincial de Madrid e na actualidade polo Tribunal Supremo, deixando o colectivo de vítimas da talidomida do Estado a mercé do Tribunal Constitucional coa sentenza máis inxusta e incomprensible da historia judicial do Estado. O Tribunal concluiu que na súa maioría se trataba de danos permanentes, cuxos efectos quedaron determinados ao nacer,
polo que deberon reclamarse, di, polos prexudicados como máximo no prazo dun ano dende que cumpriron a maioría de idade, sen ter en conta que iso foi imposible ata o decreto 1006/2010 e debe terse en conta que no Estado español non foi prohibida ata o ano 75, 14 anos despois do resto dos países, e que non se pode responsabilizar as vítimas de non terse enfrontado a unha multinacional sen o apoio do Estado. Ademais, en plena ditadura franquista, a idea de que simples ciudadáns de a pé puderan exixir responsabilidades ás autoridades por unha mala xestión é pura fantasía. A sociedade non comprende nin entende esta sentenza, que pode ser legal, pero que ata para o propio goberno é inxusta. O que tamén resulta incomprensible é que se o goberno considera inxusta unha sentenza que se dicta, non actúe para corrixir tal inxustiza. Todas as vítimas dos países europeos teñen percibido unha indemnización, pensións vitalicias para as vítimas que lles garanten unha supervivencia digna e, sobre todo, independencia. Unidades médicas especializadas, unidades psicolóxicas especializadas, gratuidade en medicamentos, prótese e ortoprótese. No Estado español, as vítimas receberon indiferencia, crueldade e ningunha axuda, nin económica, nin sanitaria, nin social. Nada de nada. A gran maioría das vítimas vivas da talidomida, que quedan no Estado español, unhas 500 das máis de 3.000 que naceron afectadas, sobrevive das axudas familiares, a caridade, as institucións de axuda social e incluso exercendo a mendicidade polas rúas das grandes cidades. Habite demanda a creación dunha unidade médica de diagnóstico de persoas afectadas da talidomida, porque o diagnóstico das persoas afectadas é unha tarefa complexa, que atinse a diversas especialidades médicas, radioloxía, traumatoloxía, xenética, e que se resolve en términos de probabilidade, non de certeza. Por eso é tan complicado o seu diagnóstico. É fundamental para que os pacientes se podan beneficiar dun tratamento médico público coordinado para persoas talidomídicas ante as afeccións que sofren no seu precoz envellecemento, ter unha unidade que decida quen é e quen non é talidomídico. Tamén é necesaria que esta unidade, para que as vítimas da talidomida galegas podan beneficiarse do único instrumento normativo que lles beneficia, o Real Decreto 1851/2009, para o acceso a xubilación anticipada polo seu precoz envellecemento, informando ao INSS e ao resto das administracións con fiabilidade de quen debe acollerse a este beneficio social. Crear esta unidade suporía situar a Galiza na vanguarda do apoio ás persoas talidomídicas no Estado e con seguridade sería secundada co tempo polo resto das comunidades autónomas. Por todo isto, o Parlamento de Galiza, en representación do povo galego, declara o seu apoio unánime e solidario coas persoas vítimas da talidomida no Estado español, en particular a Asociación Habite pola súa loita incansable a favor das vítimas deste fármaco no Estado, pola débeda histórica que o Estado ten coas persoas afectadas e as súas familias dende hai 60 anos. Espero ter o apoio de todos os grupos para intentar corrixir unha inxustiza histórica que condenou a milleiros de nenos e nenas a unha vida de dependencia sin axuda de ningún tipo e aos seus pais e nais, pero fundamente as súas nais, a unha situación de tremenda agresión psicolóxica, pois foron elas as que tomaron a medicación. Espero, remato xa, o apoio en xustiza de todos os grupos para que dende Galiza se toma a iniciativa do recoñecemento da enfermedade destas persoas, dos seus das súas consecuencias, e se dé acceso a estas persoas tanto a axuda económica como as axudas ortoprotésicas, médicas e sociais que necesitan. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora.